Bos días, gaélicos días. No episodio anterior desta historia do fútbol gaélico deixábamos a Asociación Atlética Gaélica convertida nunha estrutura cultural sólida nun país que estaba a piques de entrar nunha etapa decisiva. A revolta de Pascua de 1916 abrira unha fenda política profunda. Entre 1919 e 1921 desenvolveuse a Guerra de Independencia contra o dominio británico e en 1922 e 23 a Guerra Civil entre irlandeses, partidarios e contrarios o tratado que creaba o Estado Libre Irlandés. Neste escenario, con patrullas armadas nas estradas, rexistros nas vilas e detencións frecuentes, o fútbol gaélico non se interrompeu, adaptouse e continuou. A final do All Ireland de 1916 enfrontou a Wexford e Mayo. Wexford, situado no sueste da illa, na provincia de Leinster, era un condado afastado dos grandes centros políticos, cunha economía baseada na agricultura e na actividade portuaria. Entre 1915 e 1918 conquistou 4 títulos consecutivos, unha marca excepcional para a época. Aquel equipo estaba capitaneado por Sean O'Kennedy, figura respectada dentro e fora do campo pola súa capacidade de organización. Na defensa destacaba Jim Ginger Bolger, xogador coñecido pola súa fortaleza física e pola súa lectura do xogo aéreo, fundamental nun tempo no que o saque longo e o balón dividido eran recursos habituais. Wexford practicaba un fútbol disciplinado, liñas xuntas, ocupación racional do espazo central e prioridade por asegurar o punto antes de arriscar en exceso. Esa maneira de xogar consolidou unha identidade competitiva que marcou a evolución táctica do período. Nun contexto político inestábel, manter un bloque cohesionado durante 4 tempadas consecutivas era algo a salientar, pois exixía moito máis que talento deportivo. Requiría estrutura de club, coordinación interna e capacidade para competir con regularidade malia as dificultades de desplazamento e organización. O regulamento vixente exixía 15 xogadores por equipo mesmo para reiniciar a segunda metade. Sen ese número completo, o árbitro non podía autorizar a continuación do encontro. Nun período no que algúns xogadores podían estar detidos ou sometidos a restriccións de movimento, cumprir esa norma convertíase nun reto loxístico real. A estabilidade do campeonato dependía tamén da capacidade dos clubs para garantir presenza e orde nun país sometido a tensión constante. O 21 de novembro de 1920 produciuse un dos episodios máis graves da historia do deporte irlandés, o Domingo Sanguento. Non se trata do Bloody Sunday de 1972 en Derry vinculado ao conflito de Irlanda do Norte e popularizado pola famosa canción da banda U2, senón do acontecido en 1920 en Croke Park, no contexto da Guerra de Independencia. Aquel día xogábase un encontro entre Dublín e Tipperary. Tipperary contaba nas súas filas con Michael Hogan, defensa de 24 anos do club Grangemouthlar, xogador coñecido no seu condado pola súa regularidade e compromiso competitivo. O capitán era Tommy Ryan, referente da estrutura do equipo. No estadio congregáranse arredor de 10.000 persoas. Mentres o partido estaba en xogo, os chamados Black and Tans, que era un corpo policial recrutado entre excombatentes británicos da Primeira Guerra Mundial, e as forzas auxiliares británicas, unhas unidades paramilitares de apoio, accederon ao recinto e abriron fogo contra o público e contra os xogadores. 14 persoas morreron, entre elas Michael Hogan. A morte destas persoas e de Hogan tivo un impacto profundo porque representaba a vulnerabilidade dun espazo que se percibía seguro e comunitario. Hogan non era unha figura política, era un mero xogador. A partir dese momento, a súa memoria quedou asociada ao estadio. A bancada principal pasou a denominarse Hogan Stand, decisión adoptada para lembrar explícitamente o sucedido en 1920. Nos anos seguintes, as competicións sufriron atrasos e reprogramacións. Os desprazamentos entre condados resultaban complexos e ás veces perigosos. Con todo, os congresos anuais da asociación continuaron celebrándose e o sistema competitivo mantívose operativo. Non houbo paralización estrutural do campeonato nacional, o que foi un gran plus, unha gran vantaxe futura para os deportes gaélicos e, en especial, para o noso ben querido fútbol gaélico. En 1923, coa Guerra Civil concluída e o Estado Libre Irlandés xa constituído,
a Asociación Atlética Gaélica chegaba a unha nova etapa institucional. O fútbol gaélico conservaba os seus elementos fundamentais, 15 xogadores por equipo, sistema de puntuación baseado en goles e puntos e unha estrutura condal que desembocaba nun All-Ireland todos os anos. Durante todo ese tempo tan convulso, o fútbol non actuou como unha forza armada, pero sí como un espazo de reunión social nun país fracturado. Esa continuidade organizativa e competitiva reforzou a súa posición como referencia cultural no novo Estado libre. No seguinte episodio analizaremos como a Irlanda independente reorganizou as súas institucións e como o fútbol gaélico entrou nunha fase de consolidación formal e estabilidade administrativa. Como sempre, vémonos nos campos.